Cans e cadelas da protectora Os Palleiros participarán en intervencións asistidas para colectivos con diversidade funcional. Os animais serán seleccionados na protectora e alí mesmo traballarán con eles voluntarios formados en terapias con cans 2 días á semana. Y cuando los profesionales se ponen en contacto con nosotros y nos dicen: "Tengo un proyecto, necesito un perro para trabajar", pues vamos a la prote, hablamos con ellos y seleccionamos el perro que nosotras creemos que se adaptaría mejor al trabajo que quiere hacer. Este adestramento previo facilitará que a adaptación ao traballo posterior sexa máis doada. ¿Qué queremos hacer con esto? Simplemente dar otra opción de trabajo con los perros de prote, que no solo son perros para familia, son perros de trabajo también y perros para deporte. Hay varios perros en la prote que para deporte serían geniales, para canicross, para muchas cosas. Entonces, hacer una selección real y que podamos ajustar el carácter del perro a la familia que se lo va a llevar. Os cans que participen no programa, ademais de participar en sesións terapéuticas, poderán ser acollidos polas familias. El proyecto tiene varias partes y la primera parte se hace en exclusiva en la prote, que sería trabajar con los perros seleccionados, ¿vale? Primero seleccionar a los perros que valdrían para este perfil de usuarios y después trabajarlos en la prote para que cuando salgan la adaptación sea más fácil. Si el perro está acostumbrado a escuchar ruidos, si está estimulado, si está trabajado, la adaptación cuando salga va a ser muchísimo más fácil. Os animais achegarán aos destinatarios deste programa compaña e apoio emocional, á parte dos avances que poidan acadar nas intervencións asistidas deseñadas para cada persoa. A presidenta dos Palleiros aproveitou para facer balance de adopcións do ano en curso, que non está a resultar moi bo. Rexistráronse 224 entradas e foron adoptados 109 cans e cadelas. Mirar, en el primer trimestre de este año tuvimos 55 entradas y se adoptaron 34. En el segundo trimestre hubo 82 entradas y se adoptaron 42. Y en el tercer trimestre entraron 65 perros y solo se adoptaron 11. Y en octubre hubo 22 entradas frente a 16 adopciones. Os Palleiros editará un calendario 2019 para recadar fondos para o sostemento da protectora. Co título Miradas, é o traballo final do ciclo de fotografía de Rebeca Manzanedo, que cedeu á asociación os dereitos de uso. Buscando ahí ideas y demás, me fijé principalmente en mi perro, que mi perro también fue abandonado y demás, entonces quería hacer algo relacionado con los animales. O calendario solidario poderase adquirir por 6 euros na propia canceira, no mercadillo que organizarán o 10 de novembro e na tenda Pequeños e Adorables, na rúa San Xosé.